Poñer nome aos lugares foi sempre unha necesidade para singularizar, humanizar e para orientarse no territorio que habitamos. Cada topónimo é unha palabra cargada de memoria que, como veremos hoxe, fálanos de actividades case esquecidas, como o pastoreo das serras galegas, que noutrora foron vitais para as persoas. Benvidos a este naco do mundo chamado a Serra do Suído. Estamos na Serra do Suído, un territorio que durante séculos foi escenario dun modelo de vida baseado no pastoreo e no aproveitamento comunal dos recursos. Aquí, o ser humano organizou o seu día a día en equilibrio coa natureza, deixando unha pegada fonda na paisaxe a través de construcións sinxelas pero cheas de significado. Para comprender mellor este modo de vida, estou con Alberto Reboreda, que é arqueólogo e moi coñecedor destes montes. Alberto, eu non sei o que podo aprender hoxe aquí na Serra do Suído. Pois mira, se estás atento, se abres ben os ollos, vamos poder ver unha serie de construcións etnográficas vinculadas ao uso da serra durante o verán por parte dos pastores das aldeas que circundan toda a Serra do Suído. Vamos poder ver chozos, chozas, fosos do lobo e tamén imos poder ver, mellor dito, escoitar topónimos, nomes que enchen de vida e de reminiscencias do pasado este lugar, toda esta serra, e que viven en armonía, conviven en armonía con todo ese patrimonio material do que antes che falei. Pois quero meter así un pouco no papel, así que imos camiñar como aos pastores. Pareceche ben? Pois tira, tira! Vamos! Na montaña, cada paso deixa unha pegada. Percorrendo o Suído, temos a sensación de estar camiñando tamén por outra época. O silencio, o vento e as distancias axudan a imaginar unha vida dura e solitaria, marcada polo ritmo da natureza e polo coidado do gando. Unha vida dura ligada a esta paisaxe poderosa. Alberto, que ten que ver ese muro que vemos aí cos lobos? Pois este muro servía para acurralar os lobos por parte dos veciños que, organizando batidas que se celebran cando menos desde a Idade Media, pois acudían a este lugar facendo ruido e marullo e asustando ao lobo desde moitos kilómetros atrás para conseguir matalo no final, vértice de esta construción. Oh, entón que se facían batidas ou algo? Efectivamente, facíanse batidas polo menos desde a Idade Media en serras como a esta que eran altamente dependentes do gando, da cría de gando. É o caso da Serra do Suído. Por esa razón, tiñan que defenderse do principal depredador do seu gando, que era, obviamente, o lobo. E esa é a razón de ser pola que construían este tipo de trampas grande tamaño ás que tiñan que dedicar os veciños un enorme esforzo e tempo para levantalas, claro está. E que facían? Xuntábanse os tres muros e onde remataban? Pois remataban nunha grande ola duns 3 metros de diámetro e outro tanto de fondo que está ali e podemos ver, se queres. Claro, por favor, pásate diante. Vamos alá. Pois mira, Fran, todos estes muros que acabamos de ver rematan aquí, neste vértice, nese foso. Aquí, ata aquí, traían os veciños acurralado ao lobo para conseguir que se metese por ese lugar tan estreitiño e finalmente caíse no foso propiamente dito. O habitual era que pillasen a un único lobo. Entón, no transcurso desas batidas que habitualmente se realizaban os sábados, que era cando a xente non traballaba, se conseguían cazar un único lobo, como digo, xa era bastante, porque é un animal que ameazaba moito, ele supuña, desde o punto de vista económico, Moita perda para o seu capital. Vendo a construción, dame a impresión de que ten moitos séculos, moitos anos, e gustaríame saber
canto tempo ten e canto lles levaba construílo, porque entendo que lles levaría moito tempo. Pois moito tempo, sen dúbida, porque aínda que utilizaban materiais estrictamente locais, esta pedra son cachotes extraídos das canteiras que están nos arredores, e como biches de camiño hai moitas en toda esta serra, era moito tempo que investían na súa construcción. E sabemos que desde hai séculos, polo menos desde hai 10 séculos, se construen este tipo de trampas para os lobos. O mellor momento do día. A ver, Alberto, onde me torixeches xantar? Pois estamos ao pé dunha choza de pastores, das que eles construíron e utilizaban durante os veráns, cando traían o gando a pastar aquí á serra, e eles pasaban as noites en chozas como esta que temos aquí a nosa beira. Falas de choza e chozo. Hai algunha diferenza entre un e outro? Pois, en principio, as chozas teñen unha planta circular ou parecida, ou pseudo-circular, e os chozos teñen planta rectangular. Pero ambas se caracterizan por estaren construídas con materiais locais, con cachotes de granito que atopaban na contorna ao longo da serra, e destacan porque utilizaban unhas cubertas moi pesadas e con estructuras moi sólidas, e iso se explica porque tiñan que aguantar durante todo o inverno, que aquí é moi duro. Entendo que ten que estar relacionado coa toponimia, é dicir, ten que haber chozos e chozas por aquí de nomes dos lugares a punta pala. Efectivamente, ao longo de toda a serra atopamos chozos e chozas que cada un deles ten o seu nome, case sempre o nome do lugar no que se construíron. Por exemplo, moi cerquiña de aquí temos os chozos de Bidueiros, que son máis un conxunto de chozos que están situados nunha chan que se denomina así, a chan de Bidueiros. Incluso hai moitos topónimos que identifican chozos e chozas que xa non existen, que se perderon co paso do tempo, pero na toponimia quedaron fixadas e fosilizadas no territorio e ainda permiten localizar e situar o lugar no que se construíron en algún momento. Pois agradezo un montón, porque estou aquí xantado, descansado, relaxado, estou ben. Pois, fíxate, despois de xantar, nada mellor que botar unha sesta. E vou-te levar un sitio onde antes o gando botaba as súas sestas. Iso sí, temos que alixeirar un pouquiño porque o tempo aquí é moi cambiante e é posible que nos colla chuvia. De momento remata de xantar. Bueno, Fran, pois vou-te levar agora o sesteiro, que é a primeira das construcións tradicionais da serra, que é onde o gando botaba a sesta. Pero, aquí arriba? Aquí arriba, sí. E subían por aquí a subir? As ovellas subirán, pero por aquí polo que subían era o gando. Pero que gando? As vacas. Como as vacas? As vacas, sí, sí. As vacas subían por aquí? Por esta costa, sí. E agora pretenderás que suba tamén? Tamén, claro está. Veña, vamos a intentar, mira. No! É peso menos que unha vaca, Alberto, contame algo sobre o lugar no que estamos. Pois estamos nun outeiro natural que recibe o nome de Sesteiro do Lombo da Serra. E chamase Sesteiro porque a este lugar era no que traían os gandeiros ao gando durante o verán, cando traían aquí ao gando a pastar na serra, e aquí o confinaban alá polas 12 do mediodía para que, aproveitando o vento que corre neste outeiriño, fosen capaces de combater mellor as moscas que os molestaban naquel momento. O sea, que isto
ven sendo un exemplo da intervención do home, o tema das luces e todo. Clarísimamente, sí, aí estamos, como decíamos, nun outeiro natural, pero estes muros que vemos aquí foron realizados pola man do ser humano para que o gando non puidese sair del mentres quería o gandeiro, claro está, e estivese aquí o tempo necesario para o seu benestar, porque esta é a razón de ser do sesteiro, non? Estar aquí para mellorar o seu benestar. Non hai moito que todas estas terras estaban labradas, o que as facía incompatibles coa gandeiría. A partir do mes de maio era preciso subir os animais ao pasto da montaña, un traballo duro protagonizado polos pastores da comarca, e do que aínda conservamos o testemunho. Ese ganado estaba pastoreando todos os meses no monte. E tiñamos un señor que era de Barcia de Mera, que era ese señor que nas cuidaba, porque había algunhas que iban para parir, el viña a traernos as crías aquí a casa, traías no cabalo, a cría diante do cabalo, e a vaca detrás, pero o lobo, se viña de noite ou pescaba un ternero, pois comío. Entonces, el traíanolo a casa, ese señor, e viña a buscar aquí os víveres tamén para comer, viña a buscar patatas, viña a buscar bacalao. Eles subían, por exemplo, iban dous, levaban o gando para arriba, iban para arriba, levaban hasta arriba de todo, e ao mediodía o gando subía arriba, ao cesteiro, donde se estaban as vacas, ali, e despois á tarde volvían a ir a comer por ali e tal. Dormían alá os 4, porque iban 2 de cada vez. Dormían alá os 4, o día seguinte viñan os que estaban xa do día anterior e subían outros, se tornaban así. E sempre quedaban dormindo alá 4 personas. Para cuidar do rabaño que quedaban ali, que o cerraban ali no campo que había diante da choza. Tiñan que facer a comida ali tamén. A verdad que eu non sei como vivían, pero mal sí que tiñan que vivir. O que pasa é que eles collían o fento e facían collían unhas xesteiras, e dice que facían unha especie dunha cama, estraban o fento encima da cama esa, e era da maneira que dormían, tiñan unhas mantas. Iso é o que me contaba meu pai. Pero, claro, a vida era dura, moi dura. Xo creo que sí. Despois non só ese, despois había os que iban coas cabras, coas ovellas, había rebaños de cabras e ovellas, e había outros guardadores que guardaban as cabras e as ovellas, pero esas non quedaban no monte. Esas subían e baixaban todo o día. Subían e baixaban. Que chamabanlle roldas. A rolda, había a rolda do gando, que era das vacas, e a rolda da res, que eran as ovellas e as cabras. Hola Vicente, levo todo o día camiñando de arriba para baixo polo Suído con Alberto Reboreda. Que tal, Vicente? Hola, Fran. Hola, Alberto. Fran, non puideches escoller mellor guía na serra que Alberto Reboreda. Mira, queremos saber de onde ven o nome de Suído, porque eu non teño nin idea. Mirade, a maior parte dos investigadores que se achegaron ao topónimo Suído fano derivar do latín suis, que significa cerdo ou porco. Daquela, Suído sería un abundancial de porcos bravos ou de xabarís que existirían na serra do Suído. Tanto o dicionario da Real Academia Galega como da Real Academia Española recollen a voz suído, que, como podedes ver, non é suído, é unha acentuación esdrúxula e non grave, non? Para ser de porco, ten que ser suído e non suído. De feito, a definición que dá da palabra suído o dicionario da Real Academia Galega é familia de mamíferos da orde dos artiodáctilos, e o exemplo que pon é o porco bravo pertence aos suídos. Ben, entón, tendo en conta isto e desmontando a teoría do porco bravo, nos a única posibilidade que se nos ocorre, despois de investigalo moito, é que sexa un topónimo prerromano. Ben referido, como casi todos os topónimos prerromanos, ben referido á orografía da serra,
ou ben referido ás augas da serra. Pero aínda non identificamos cal é o elemento prerromano que hai neste topónimo. Non? Na toponimia, Fran, e como sabe o amigo Alberti, máis vale ser cautelosos que non dicir o que non é. Fran, Alberti, pasadeo ben, cuidado co clima cambiante da serra e cuidado cos lobos. Vale, perfecto. Veña, unha aperta. Chao, Vicente. Chao, ata loguiño. Oiches, a min vale unha explicación. Vale para os dous. Perfecto. Hoxe seguimos as pegadas dun xeito de vivir en armonía e respecto coa terra e de saber transmitilo de xeración en xeración. Mentras haxa quen coñece e pronuncie estes topónimos da serra, seguirá viva a memoria dos pastores, dos camiños, das pedras e dos montes. Lembrade, os nomes da nosa terra chaman por vós.